Votos emitidos, 18. Votos válidos, 18. Votos en branco, 0. Votos nulos, 0. Votos a favor, 100%, 18. Presidente do Partido Popular de Toén, don Ricardo González Gómez. Falaba o presidente Luis Menor da importancia da unión, de estar en sintonía, as diferencias que pode haber en calquera familia, pero tendo entornos para falar desas diferencias e medrar entre todos. Nada máis, non teño nada distinto ao que dixen antes. Prometía traballo para todos vos con humildade, traballo para o povo de Toén, para o noso concello, e traballo para o Partido Popular da provincia. Eso é o que me levou a ser candidato e iso que espero que a vos axuda, os vogais da miña directiva, pero con toda a familia do Partido Popular de Toén, a poder cumprilo e a facer un Partido Popular de Toén máis forte, que será un goberno máis forte para Toén, e un Partido Popular da provincia de Ourense máis forte desde Toén. Moitísimas gracias a todos. Está pedindo por Toén, que o ten no seu corazón e sobre todo na súa cabeza, e, por lo tanto, eu creo que Toén é un dos lugares donde é un lugar que debemos replicar, que debemos poñer de modelo en primeiro lugar, dunha xestión continuada e dunha transición absolutamente modélica. Moitísimas gracias aos dous por facer posible esta transición. Moitísimas gracias.